Pois eu empecé a escribir xustamente cando tuve a necesidade de rescatarlle as palabras ao aire. Sempre me gustou, desde neno, escribir no aire para chegar a todos e para elevar as palabras aos corazóns. Pero tamén a escritura era unha maneira de deixar constancia de que eu facía cousas e de que a miña fantasía operaba sobre os sentimentos e sobre a maneira de entender este meu pobo e sobre todo na miña lingua e na miña cultura, cousa que nunca deixarei de facer. Escribo en lingua galega e morrerei escribindo en lingua galega, porque escribir tamén é deixar constancia de quen somos, da nosa identidade, da nosa capacidade de crear e da nosa maneira de xogar coa fantasía, porque a cousa máis seria que hai, non cabe dúda na literatura, é un xogo idiomático que permite unha seriedade absoluta de conquista, de afirmación e de determinación.